Eu son Conchi Mogo do Sindicato Labrego Galego e todas formamos parte da Coordenadora Galega por un tren público, social e sustentable. Dentro da coordenadora, para a coordenadora, o ferrocarril é o medio de transporte máis seguro que existe e debe de estar ao servicio das persoas. Perdón. O ferrocarril debe de estar ao servicio das persoas. Ademais, o tren é o medio de transporte ambientalmente máis sustentable. Coa implantación dos trens de alta velocidade que consumiron millóns de euros procedentes de investimentos públicos, deixou ao seu paso o illamento de centos de vilas do noso país. Ademais, tamén, desde o punto de vista de xénero, as mulleres que habitualmente son as encargadas dos cuidados tanto de crianzas como de maiores como de persoas enfermas necesitan acceder habitualmente ás cabeceiras de comarca e tamén, desde esta perspectiva, as mulleres que sofren violencia machista que estas poidan ter unha vía de saída da súa contorna e poder acceder a servicios públicos e a recursos. Os nosos gobernos, da man do capitalismo, promoveron medios de transporte de xeito individual en vehículos particulares e o que debilitou gravemente o transporte público en xeral e o ferrocarril en particular. E hoxe máis que nunca, o tren debería de ser un dos protagonistas da loita contra o cambio climático e a descarbonización do transporte. Outra emerxencia que temos en riba da mesa tamén é o despoboamento do medio rural, que se ve gravemente afectado pola falta de servicios públicos e pola cada vez máis pronunciada falta de medios de transporte, sobre todo o ferrocarril. Xa é ben fácil ver no noso rural estacións de tren ou apeadeiros abandonados onde o tren ou xa non pasa ou pasa de largo. A movilización que os estamos a presentar aquí en Galiza é unha movilización que se enmarca no Ano Europeo do Ferrocarril, que estás a celebrar en toda Europa. É unha movilización que estaba pendente de hai moito tempo, e onde o movimento ecologista e o movimento sindical de clase queremos reivindicar que ante a emerxencia climática que estamos a padecer é imprescindible que o ferrocarril teña e se lle dé a importancia que debe ter para combatir este cambio climático. Convocamos todas as organizacións a nivel estatal unha semana de loita, que é esta semana na que estamos, unha semana de loita para reivindicar que muden as políticas dos diferentes gobernos, tanto do goberno do Estado español como do goberno de Galiza como gobernos europeus, no sentido de poñer o ferrocarril no primeiro ese de importancia de que todos os demais modos de transporte sexan colaboradores do ferrocarril, pero que o ferrocarril sexa o medio importante, porque é o que é medioambientalmente sostible e o que pode permitir enfriar o planeta. De aí o lema que estamos a utilizar, que é por un ferrocarril que vertebre o territorio e arrefríe o planeta. A importancia que ten o ferrocarril, sobre todo en Galiza, que estamos padeciendo a falta de orzamentos para ter un ferrocarril como merece a cidadanía, é importante que a reivindiquemos. Dende Mocidades polo Clima sumámonos a esta convocatoria, principalmente por dúas razóns. A primeira, porque entendemos a convocatoria como unha forma de facer ver que as crises pasadas, a burbulla inmobiliaria e a crisis climática levaron a xuventude a unha precarización na que se incapacita para moverse con autonomía polo territorio, ser o transporte público a principal forma de moverse polo territorio para facer as nosas vidas, como ben dixo o compañeiro, nos núcleos de cercanía, estudos, traballos, servizos públicos. E a segunda razón, como unha forma de facer ver que hai que mitigar o cambio climático e vertebrar o territorio dunha forma sostible que empodere as zonas rurais máis empobrecidas, abandonadas polas políticas públicas e polas consellerías de mobilidade e transporte. Bom día. Desde Ortega, Sindicato de Defensores e Traballadores do Ensino de Galiza, vemos, unimos a esta reivindicación, a este manifesto, porque vemos como moito alumnado, sobre todo de alumnado medio e superior, FP, bacharelato, universidade, vese moitas veces obrigado, porque non ten alternativas, a empregar o transporte privado, o seu coche, etc. Entón, por eso, manifestamos o noso apoio a este tren, que, como xa se dixo aquí, os compañeros e compañeras, vertebra o país e axuda as zonas rurales, que non dependen, como dixe antes, dese maldito transporte privado que é o coche. Por menos que se dé alternativas, e esta é unha das, entendemos nós, unha das mellores.
Dende a Central Unitaria de Traballadoras, a CUT, sumamos a esta convocatoria máis que nada por unha cuestión ideolóxica e de clase. Nos creemos que aquí, dende os diferentes estamentos políticos, se vende unha política e unha cuestión ideolóxica que non é máis que pantalla. Escoitamos desde a Unión Europea e desde as distintas institucións do Estado español falar do medio ambiente, falar de taxas verdes, falar de políticas acordes co cambio climático, e, sin embargo, aquí o único que importa é a acumulación de capital. No propio sistema ferroviario español se está planteando todo en función de beneficios e de grandes obras, como o AVE, por exemplo. Se priorizan este tipo de transportes que tenían unha utilización moi inferior á que terían os trenes de cercanía, porque hai un interés económico, nada máis. Non se vertebra en función nin do medio ambiente nin do beneficio da clase traballadora.